Día de celebración en Ribeira. O Executivo fixo entrega dos premios do concurso da Feira Mariñeira Artemar. Os gañadores foron os establecementos Casa Patrón, El Rincón del Chocolate e a Recoveira. O importante dunha festa é que participa a xente, non unha festa que sea simplemente de mirar, e por iso nós non temos máis que palabras de agradecimiento para os que sempre, cada unha das veces que se organiza algo, no Antroido, na Navidad ou ben en Artemar, pois participan e son os que lle dan un pouco de realce á festa, non? Na categoría de mellor decoración de local hosteleiro resultou gañador o bar-restaurante Casa Patrón. Polo menos se vamos traballando e vamos levando estas cousillas tan bonitas polo camiño, pois agradezo o corpo, non? Que salen así as cousillas ben. Intentamos estar á altura e poñernos en condicións para acompañar a festa e facer un poquinho máis entretenida e máis levadera. Outro dos establecementos gañadores foi El Rincón del Chocolate, neste caso na categoría de escaparatismo. Sí, muy agradecida al Concello, tanto al Concello como a la Asociación de Empresarios que promueven todas estas actividades a lo largo del año y que hacen un poco que el comercio se haga visible. E como xa ven sendo habitual, a Recoveira volveu a gañar na categoría de mellor tapa. Cando che reconocen o teu traballo, así con premios de parte dos veciños, pois, é unha honra, claro. O meu traballo é do equipo inteiro, non é só o meu. Tamén a miña muller forma parte, máis, os camareros, que é todo un equipo. Máis de 800 asistentes á Feira Artemar participaron na votación deste concurso.